O alcalde José Ramón Romero e o edil de Obras Luís Ruiz visitaban esta mañá a intersección da Avenida da Constitución coa Avenida de Barraña, que leva a Cabo de Cruz. Neste emprazamento prevese a construción dunha nova rotonda para mellorar a mobilidade do casco urbano. Ao mesmo tempo executarase tamén a renovación de beirarrúas e servizos na Avenida de Barraña, no seu primeiro tramo. As dúas actuacións irán con cargo ao Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña por un importe de máis de 132.000 euros. O que se pretende ejecutar é unha glorieta que a posteriori levará a eliminación dos semáforos, para que entendemos que eso vai a beneficiar a mobilidade deste cruce onde a maioría do tempo a xente está parada esperando a apertura dos semáforos. Entendemos que unha glorieta permitirá maior mobilidade. Xunto coa construción da glorieta vai implícito tamén a mellora do primeiro tramo entre a Avenida de Constitución e a Rúa Vimieiro, na mellora de beirarrúas, na mellora de servicios, nova iluminación e tamén a construción dun pequeno tramo de carril bici que despois o que se pretende é a súa continuidade hacia Cabo de Cruz. O Concello está a traballar xa estes días nun estudo de proba sobre a distribución dos carrís de acceso á nova glorieta, onde se vai eliminar tamén un dos carrís para habilitar ao redor dunha vintena de prazas de estacionamento e mellorar a fluidez do tráfico na intersección. Neste momento xa estamos adiantándonos ao inicio das obras, estamos actuando aquí sobre enfrente da Parque da Cachada na Avenida Constitución, na creación de 29 plazas de aparcamento, que vai ser unha das configuracións que vai a ter a nova glorieta. Agora estamos ganando aquí 20 plazas, pero unha vez que estas obras da glorieta e máis da renovación deste tramo de rúa este finalizada, pois temos contabilizado que vamos a ganar neste pequeno espacio pois aproximadamente 45 plazas. Unha é ganar plazas de aparcamento e outra darlle fluidez ao cruce, non? O proxecto da actuación xa en licitación será adxudicado nas vindeiras semanas.